Hai bastante malestar nesas casetas que están vendo por unha decisión que adoptou o consistorio baseada fundamentalmente na seguridade, non? Como nos explicabas antes, Fátima, din que a convivencia das terrazas nesas rúas pois podería ser un inconvinte se teñen que entrar, por exemplo, pois equipos de seguridade. O que pasa, Fátima, é que eles non están de acordo, non? Pois efectivamente, como van estar, porque, pois eso, moita xente non poderá o mellor comer o pulpo como quixera. Bueno, estamos agora con Ramiro da caseta de Ramiro e estamos aquí diante da súa caseta, efectivamente. Como recibides esta nova do Concello? Pois a nova do Concello, recibímola mal, porque non contábamos con eso, porque, bueno, o tema é que, sí, bueno, según eles non está no pliego, perfecto, pero levábamos 8 anos cas terrazas montadas. Seguridade, pois seguridade, nos nunca salía da línea dos casetos a terraza, estaba retranqueada para atrás. Claro, eles falan de perímetro de seguridade e estamos vendo, por exemplo... Se no caseto, a caseta, no do caldeiro do pulpo, a caseta hai seguridade, no outro quedaba o mismo, a liña era a mesma, non? Entonces, que me digan a min, que me expliquen a ver por que máis seguridade é aquí que ali. Ali, pois, hai un pouco máis de espacio, pero non hai máis nada. É dicir, son, pois, o que sei, non hai, teñen que sí, que non estaba no pliego perfectamente, pero o demais son explicacións peregrinas que dan por o que dan. Eu me entendo que a seguridade, pois agora veolles, desde o problema da vaca que se soltou, pero bueno, pois sí, pois eso pasa e pode pasar. Pode pasar, un problema pode pasar sin terrazas e con terrazas. En que vos perxudica a vos se non ten terrazas esta fin de semana, por exemplo, que haberá xente? Pois a nos perjudícanos evidentemente, pero máis vai perjudicar aos clientes que podían comer fora e non, bueno, podían tomar o pulpiño fora, que o cliente de terraza é máis rápido, pois come unha ración de pulpo, toma algo en marcha, e esa xente non o podrá facer, porque as terrazas, as casetas están a tope este fin de semana. E non só pedíamos hasta o fin de semana, pero xa non pola economía nosa, senón que por dar un servicio aos ciudadanos que se achegan a Lugo e que o que non poida comer o pulpo, pois irá enfadado, me imagino, non sei. Ou terá que esperar... hasta 6 da tarde, pois eso. E tampouco é para iso, non? Pois gracias, Ramiro, por atendernos, por suposto que sí. Nada, pois agardamos eso. Vida a tomar o pulpo, eso claro que vai haber pulpo. Eso, por suposto, pulpo, pois cousiñas típicas, como os pimientos de Mogán, o lacón e demais. Veña, gracias a vos. Un biquiño para Ramiro, grazas, Fátima. Patricia, que opinas sobre esta decisión municipal, o consistorio? Eu opino que é un debate, unha negociación que hai que facer con antelación, que non o podes facer xa cando as casetas están montadas e a xente está facendo xa cola para tomar o pulpo. Por que isto non se acordou previamente, Rocío? Porque é ben certo que no pliego municipal non figuran esas terrazas, pero tamén é certo que levan montando os anos anteriores. Por que este ano non? Por que non se lle comunica en tempo e forma aos pulpeiros? E por que estamos debatindo isto cando xa estamos en plenas festas? Sempre acaba pasando o mesmo. E si penso que pode ter parte de razón este señor cando di que o problema que houve con este accidente, con ese animal que escapou e feriu a unha muller, pode estar, bueno, poñendo máis o foco na seguridade, que sempre é algo positivo, pero hai que equilibrar esas medidas de seguridade coa economía desta xente que ao final vai a montar aí para gañar os seus cartos e están vendo que a metade do seu negocio yo clausura. José Manuel. Sí, efectivamente, por un lado temos a legalidade que hai que cumplir, o cumplimento da normativa que aparece nos pliegos, pero por outro lado temos un concepto que se denomina o dereito consolidado, baseado precisamente na práctica habitual. Entón, se hai novas normas estos anos, o que non entendo é por que non se pacta previamente cos responsables, cos que teñen os estascos, que teñen as casetas, cos que teñen os caldeiros, non? Porque eso é un perxuicio, en plenas festas, ademais, é un perxuicio para estes pequenos traballadores, estes pequenos empresarios, é un perxuicio tamén para a propia xente que ten que disfrutar en
ademais nun ano onde temos unhas temperaturas extraordinarias. Por lo tanto, penso que por aí deben ir os tiros, e tamén nas concesiones, porque estamos descubrindo que precisamente tamén a hora das puxas das concesiones están priorizando aqueles que fan unha oferta máis grande. Eso, claro, repercute negativamente nos empresarios que estaban adoitados aí, que son pequenos, moi pequenos empresarios, e que non poden competir tampouco con esas grandes, digamos, corporacións e incluso grandes consultoras. Isto é unha cosa que vende atrás, xa dentro do 2016, non sei por que non se teñen posto unha solución e non sei por que non se pacta precisamente cos responsables, coas persoas implicadas nesta festa tan tradicional e tan querida por todos os galegos. Pois persoas como Ramiro, os que lles mandamos unha aperta e a disfrutar do San Froilán.